Había moito que celebrar neste 7º aniversario. As cifras falan por si soas, xa que as 19 empresas que integran o BNI Terramar Barbanza facturaron 1,6 millóns de euros o pasado ano e 15 millóns dende a súa constitución. Por esta razón organizaron unha multitudinaria gala que tivo lugar no restaurante Baiuca de Artes. O acto contou coa asistencia de representantes do tecido empresarial da Arousa, así como autoridades locais e o conselleiro de Economía e Industria, Francisco Conde, que quixeron recoñecer coa súa presenza o labor que realiza este grupo. Acompañar e recoñecer todo o traballo que se está facendo por parte desta asociación de BNI e sobre todo por todos os integrantes, por todos os autónomos, por todas as pequenas e medianas empresas que de alguna forma comparten unha forma de entender a súa vivencia desde o punto de vista do emprendemento, desde o punto de vista empresarial e sobre todo que centran na solidaridade, na cohesión, pois unha forma de compartir e de afrontar os retos que temos todos por diante. Hoxe temos retos vinculados coa digitalización, coa sustentabilidade, retos onde as empresas están atravesando por moitas dificultades e dende BNI o que intentan facer é traballar xuntos desde a unidade, buscando que entre todos tamén se podan compartir e que se podan axudar mutuamente, por lo tanto, como poder afrontar eses retos. Non creo que é un exemplo claro de como podemos compartir dende ese punto de vista, dende a administración, o que queremos é recoñecer precisamente esa forma de entender como afrontar os retos e sobre todo como pensar e como traballar para que neste caso a comarca do Barbanza poda seguir crecendo, crecendo Barbanza, crece Galicia. Que detrás las instituciones vemos como una forma muy interesante de agrupación de intereses este tipo de asociaciones que al final lo que pretenden es única y exclusivamente pues mejorar la prestación de los servicios que cada uno de ellos da, ¿no? Al final, pues en este mundo unos dependen de otros. O BNI nacía hai 7 anos como unha comunidade empresarial na que están representados diversos sectores, co fin de crear sinerxias que contribúan ao crecemento de todos os asociados. BNI é unha organización que nunca está estanca, está todos os anos progresando e mellorando as súas para que os seus membros consigan moito máis referencias e aumenten o seu traballo e a súa facturación. A parte do negocio que se fai, pois tamén valoras as persoas que conoces e que sacas amistades de aquí e todo eso, valoras un pouco todo. E aparte que mesmo aprendes a falar mellor, a sentirte máis segura de ti mesmo. Ademais de celebrar o aniversario, a gala serviu para distinguir o labor social de Ámbar coa entrega dun recoñecemento á súa presidenta, así como aos socios que levan máis de 5 anos formando parte do BNI. Procedeuse tamén a oficializar o relevo á fronte do grupo empresarial. Olga Ramos cedeu o testemuño a John Matthew Rebollido, que colle as rendas do BNI ao longo deste ano.